preparar unhas galletas niño de chocolate, perfectas para unha merenda en esta Semana Santa. Para eso, imos a necesitar 200 gramos de fariña, 100 gramos de azúcar glas, 50 gramos de cacao en polvo. Se non temos cacao en polvo, podemos empregar a mesma cantidade, pero de fariña. Se tiñamos 200, sumamos de 50 máis, cantos dan? 75 gramos de manteiga, que este blandiña, un ovo e unha culler pequeniña de lévedo, o mesmo que empregamos para facer os biscoitos. Para o recheo das galletas, imos empregar 50 gramos de tona líquida, 50 gramos de chocolate, o que teñamos pola casa, e algún froito seco que teñamos para decorar. Pero antes de facer as galletas, como non, temos que lavar as mans. Imos alá. Recordade o importante que é sempre lavar as mans antes de cociñar, con un pouco de xabón, e, sobre todo, nestes tempos que corren, que así axudamos a espantar o coronavirus. Lavamos por arriba, por abaixo, ben entre os dedos, sacamos o xabón. Empezamos coa masa das galletas. Para iso, o que temos que facer é xuntar todos os ingredientes que dixemos antes. Empezamos polos secos, a fariña, o azucre. Se non tendes azúcar e glas, podedes utilizar azúcar normal. O cacao e o lévedo. Guardamos todos os cacharros que utilizamos para logo lavalos. Mezclamos os ingredientes secos primeiro. Engadimos a mantequilla, blandiña, como dixemos. E o ovo. E empezamos a amasar coas mans hasta que nos quede unha masa homoxénea, toda do mesmo color. Leva un bo rato, pero esta é a parte máis divertida. E este é o aspecto que nos ten que quedar aproximadamente, unha masa toda do mesmo color. Para facer estas galletas, imos empregar unha ferramenta un pouco diferente. Imos a utilizar este aparello que é un prensador de allos. Emprégase para machacar os allos para facer, por exemplo, un bo adobo. E tamén un tapón dunha botella. Se non tendes un prensador de allos, non vos preocupedes, podedes facer unhas bolas coas mans e facer a forma de niño igualmente. Ensínavos como vou a facer eu. Collemos unha bandeixa de forno forrada con papel antiadherente. Collemos o noso prensador de allos, abrímolo e imos metendo en este oquiño uns anacos de masa. Así, pouco a pouco. E o que temos que facer é este xesto, apretando para que salga por aquí, para facer os nosos niños. Está un pouquiño duro, así que aquí podemos pedir axuda a algún maior que teñamos na casa. Metemos máis para que nos queden máis grandes. Outra pouquiña, aplastamos ben e aquí facemos forza. Eliminamos estes restos que nos van a quedar feos na nosa galleta e con unha espátula ou unha culler cortamos por aquí. Logo collemos o tapón dunha botella e axudámonos del para facer o oco onde imos a poñer o noso recheo e os nosos oviños de amendo en este caso. Dámoslle un pouquiño co dedo e este sería o primeiro niño de chocolate. Temos que facer este mesmo proceso ata rematar toda a masa. Fago outra con vos. Abrimos o noso prensador de allos, collemos a masa, unha pouquiña máis, e a aplastamos aquí ao lado desta. Así. Repetimos o proceso. Aquí outra pouquiña máis e esmagamos con forza.
collemos unha espátula e cortamos. Eliminamos estos pedazos que caeron por aquí e outra vez co tapón facemos aquí un oquinho e aplastamos co dedo. Quédome rematando toda a masa. Xa temos a nosa primeira bandexa lista para meter no forno. En este caso fixen 6 niños, sobrou masa, ainda vos dá para outra bandexa igual a esta. Imos a ter no forno durante uns 12 minutos aproximadamente a 160 grados. Esperadme un momento que a vou a levar. E mentres temos a bandexa no forno, nós imos a preparar o recheo con estas tres cousiñas que tiñamos aquí. O primeiro que imos a facer é quentar a tona un pouco no microondas para poder derretir en ela o chocolate que temos aquí. Metémola no microondas uns 20 segundiños máis ou menos. Sacamos a tona quente do microondas e agora o que facemos é mezclar as pastillas de chocolate dentro da tona quente e revolvemos hasta que se derrita. Leva un pouquiño de tempo, pero simplemente hai que darlle voltas así hasta que este e colla calor. Xa temos as galletas listas, estiveron 12 minutos no forno. Temos o noso chocolate derretido, agora axudándonos dunha culler, botamos o noso recheo. Un pouquiño por aquí, un pouquiño por aquí e un pouquiño por aquí, por exemplo. Como vos decía, eu escollín amendoas, pero podedes coller o froito seco que queirades e colocámolos a modo de pequenos oviños. Por aquí, por aquí. Vou acabar as outras tres. E xa temos a nosa merenda lista. Un pouco de chocolate. Que se me olvidaba decirvos, despois de cociñar, hai que recoller todo o que manchamos.